creo que todos somos conscientes que Galicia foi a primeira comunidade autónoma de España que restrinxeu o uso do móvil dentro dos recintos escolares, cun gran éxito desde a perspectiva da convivencia e do incremento das interaccións sociales entre os alumnos. Non se trata de fiscalizar, non é unha medida comunista, para entendernos, de meternos na vida das familias, ni moito menos. É simplemente dar unha ferramenta para axudarlle. Moitas familias non lo pedido, moitísimas non lo pedido, que teñamos algún tipo de instrumento, de ferramenta que permite sensibilizar, que permite compatibilizar e que, incluso en algúns casos, algunhas propias familias, en algúns centros, só impulsaron, non? Só impulsaron para, por exemplo, fixar un ano mínimo para a compra dos seus dispositivos. Creo que é fundamentalmente unha ferramenta de sensibilización, de concienciación e de que todos traballemos na mesma línea. Por suposto, a administración educativa só está facendo, entendemos que o debemos facer dentro do noso ámbito acotado, pero que tamén se poida, en certa medida, as familias ser corresponsables, e xamos todos corresponsables para impulsar unha medida deste xeito que todos sabemos que é moi difícil, por todas as ramificacións que ten e que incluso algúns países están facendo medidas xurídicas tremendamente complexas e que tamén se está vendo que teñen, ao final, un éxito relativo. Insisto, aquí temos que regular, ordenar, racionalizar, axudar, colaborar e ser corresponsables da búsqueda de solucións en este ámbito.